O paseo do Muiño da Seca verá renovado por completo as súas pontes e pasarelas grazas ao traballo do Obradoiro de Emprego de Cambados. O alumnado está se encargando desta obra de mellora cuxo avance é considerable. Bueno, a verdade é que o resultado está sendo moi satisfactorio. É certo que estas pontellas, estas pasarelas que están aquí no entorno do Muiño estaban moi deterioradas. Xa non era unha cuestión de mero mantemento, sino que era necesario sustituir o tableiro. A obra tamén permite realizar tarefas de limpeza e mantemento que en condicións normais serían complicadas de realizar. De paso se está facendo tamén un saneamento daquelas partes nas que é moito máis complicado facer tarefas de mantemento, aquelas zonas ocultas, zonas de difícil acceso, e que unha vez que se levanta o tableiro se aproveita para reforzar, sanear e incluso algunhas pezas que xa non teñen reparación posible están sendo sustituídas. Dende o Concello e a Escola Taller destacan o bo traballo que está realizando o alumnado do Obradoiro de Emprego. Pois a verdade que hai que reconocer o esforzo que están facendo os rapaces que cando vieron aquí pois non tiñan casi idea do que é esta profesión, de como é a carpintería, pois estánnos satisfacendo e agradando, pois o seu rendimento nos sorprende gratamente. Os proxectos que realiza o alumnado da Escola Taller corren a cargo dos fondos da Xunta de Galicia, pero os materiais son financiados polo Concello. Nesta ocasión, os materiais de renovación tiveron un custo de máis de 10.000 euros. A previsión é que a obra se remate en 2 semanas.